A Xunta prevé que o novo edificio de urxencias e o punto de atención continuada do Hospital de Verín entren en funcionamento despois do verán. Así o avanzou hoxe o conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Caamaño na súa visita a este hospital comarcal da Rede Sanitaria Pública Galega. O objetivo da visita é, por un lado, ver estas obras novas e, por outro lado, conocer as inquietudes e as necesidades futuras deste hospital. Esta Consellería de Sanidade considera que os hospitais comarcais son un pilar básico da asistencia sanitaria en Galicia, un elemento vertebrador que permite acercar o que é a asistencia especializada á poboación. Gustame moito esta visita a esta obra nova de urxencias e de PAC moi funcional, con circuitos moi ben definidos para adultos, para nenos e para posibles pacientes con infeccións respiratorias graves. Gómez Caamaño detallou que coa actuación executada haberá novos espazos divididos en área de urxencias e de PAC, con salas de espera separadas para pacientes xerais, pediátricos e con sospeita de enfermidades contaxiosas. Ademais, cando se poñan en servizo estas novas instalacións, pasarase das 167 prazas de aparcamento en urxencias actuais ás máis de 200. Nos últimos tempos han tamén un investimento de 1 millón máis ou menos de euros en tecnología, como pode ser tax, como pode ser equipos torres para quirófanos, sistemas de radiocirurxía, ecografías, moitas cousas. En relación a que recursos humanos, tamén o compromiso da Consellería de Sanidade reflectase en o que é unha lei que permite a cobertura de prazas difíciles, que grazas a esa lei este hospital conta con 19 plazas máis, 13 delas xa cubertas e, esperemos no futuro próximo o resto das prazas puedan cumplirse para realmente ter unha asistencia completa e adecuada ao que a poboación desta región necesita.